Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos, estamos na Radio Galega e hoxe non estamos en La Gulet. De feito, La Gulet. Perdón. Non, a ver, é que a xente está véndonos na casa, porque tamén nos está vendo. Agora acaba de sair Fernando Requerre, que tamén está aquí. A ver, estamos facendo como que non. Unha cousa, eu vou falar convosco, non pasa nada. Se queredes berrar La Gulete, porque ademais hai que darlles un aplausazo grande aos amigos de La Gulet, porque antes de que todo o mundo declarase que non podían abrir, eles, por responsabilidade, foron un deses milleiros de locais que decidiron pechar as portas porque creían que a situación así o precisaba, antes de que fose obrigatorio. Entón, eu creo que, polo menos, imos darlle, todos os que estamos agora, non, como que non, un aplauso forte aos amigos de La Gulet, rápidamente. La Gulet. Un aplauso. Aplauso, pero sen balcón nin nada, dende aquí. Que podíamos ir ao balcón, pero claro, son as 12 e pico da noite a aplaudir aos de La Gulet e non o oían entender os seres humanos. Sí, dígame, adiante, Fernando Requerre, non me medio, por favor. Unha cousa, por favor, explícalle a xente un pouco a estrutura digamos, a estrutura tecnolóxica, porque a xente me ve falar por Skype e por teléfono a vez, entón é un pouco ridículo. Pois estou aplaudindo así, parece que estou hablando con outra xente. Sí. Non, claro, non, que a xente entenda que agora mesmo está Fernando Requerre con ese aspecto que está desvendo nestes intres, que leva como unha capa, levas un pixama deses de osiño amoroso. Que bárbaro, que jeta, que bárbaro. Bueno, claro, porque estamos facendo na casa. Na miña casa tamén hai xente que leva pixamas de osos, porque está asomándose agora mesmo a miña muller con pixama, que eu levo esta camisa, como podedes ver, maravillosa, pero antes de nada, imos presentar a todo o equipo habitual de Como que non, pero este Como que non, dende hoxe ata que se acabe a cuarentena esta, é un Como que non de gabinete de crise. Completamente. Está dende Cuntis en directo co seu pixama de oso Fernando Requerre. Fernando Requerre, benvido. Aplaudes así mesmo, que desastre. Directamente dende Arteixo, vía telefónica, contando con él, porque tamén ten que estar connosco. Xa veremos en algún momento destes días, podemos velo tamén, pero está connosco o inefable Pepe Capelán. Pepe, boas noites, que bons días. Boas noites para vos, bons días para a xente que nos ve e nos escoita dende Australia. Efectivamente. Aquí estamos en Arteixo. Aí estamos. Que tal Arteixo? Ben, non? No sitio e todo, non? Ben, pois tamén aquí guardando as distancias e as medidas de seguridade, por eso pois como teño un antivirus moi potente de momento, pois non me deixa conectarme por Skype. Entón, intentaremos para vindeiros Como que non Cuarentena Edition facelo a través de videochamada. Oe, gústame moitísimo iso, podo roubarcho, non? Como que non Cuarentena Edition. Gústame moitísimo. Adiante, o meu é voso, quero dicir, somos unha familia, co cual aquí compartimos todos as cousas boas e as malas. Esperemos que non o coronavirus, Non, eso non. Eu só estou pensando na comida merenda fea que vamos a facer o equipo do Como que non cando remate o confinamento. Home, iso podes ter, temos que gravar algo para darlle envexa a xente que nos ve. Por certo, hai que darlle as grazas tamén, como non, a un home que hoxe tiña que estar connosco, Alejandro Martínez Pini. Hola. Eu non sei se me escoitades ben, porque eu non escoito moito, Sí, te estamos escoitando perfectamente, Pini. Ahora, a tope, ahora sí, a tope. Como estás, Pini? Todo ben? Estou ben aquí no salón da miña casa, guardando cuarentena, como todo o mundo. Como debe ser. Moi ben. Todo o mundo ten que quedar na casa. Bueno, pois Pini, agora falamos contigo, pero por primeira vez, creo que na historia, bueno, non, por primeira vez non, pero poucas veces ocorreu isto, temos tamén o home que non ia vir esta semana, pero como facemos dende casa, perdeu o misto, pero está connosco igualmente o noso home de produción, David Augusto. David Augusto, como estamos? Moi boas noites.
boas noites, aquí sobrevivindo. Que ben, aí estamos, David Augusto, que leva a gorra de Joel Halcón mesmo estando na casa. Moi ben, David Augusto. Pois. Que home máis guapo que ben sabe levar as gorras. Sí. Hai que decirlo, Sí. Moitas grazas, con compañeiros así que necesito outras cousas. Bueno, a xente está flipando e pero isto como que non, sí, claro, como que non, tivemos que inventarnos un programa novo, imos manter o mesmo espírito de sempre, é dicir, imos facer o estúpido, e temos convidados hoxe tamén, pero ocorreuseme, xa que temos agora presentado o gabinete de crise, eu pensei unha cousa, amigos, compañeiros, xa que hai moitísima xente que está na casa, eu creo que a grande parte da poboación tamén temos moitísimos compañeiros que estarán na casa, non? Ata aquí, claro. Ata aquí de acordo. Supoño que todos terán que estar na casa. O conto, espera que nos está entrando unha chamada, pero agora o chamamos rapidamente. Digo eu que vos parece se agora que podemos chamamos a un dos convidados que tivemos no programa durante esta tempada e preguntámoslle que podemos facer durante estes días para pasalo mellor neste confinamento obrigatorio que temos. Non sei se vos parece ben ou mal. ¿Cómo que no? Non, aínda non. Iso despois. Perdón. Non pasa nada. O importante é o concepto. Pero temos outro lado do fío telefónico, creo que nos está escoitando, a un home que estivo connosco hai aproximadamente mes e medio e que dixemos, pois hai que chamar e ver que pasa. Fran Rodríguez, moi boas noites. Sí, boas noites. Un aplauso para Fran Rodríguez, que está aquí, sí, señor, claro que sí. Grande, Fran. Boas noites, como estades? Aplauso, Vivos polo que parece, non? Pois estamos bastante raros. Para que che vamos contar? Pois estamos facendo o programa pois dende a casa, unha cousa que, bueno, en fin, que isto non é o habitual. E ti que tal? Ti que tal, por certo? Que isto é importante. Pois mira, ahora estaba aquí vendo un programa destos de reformas. Porque boteime a... Claro, unha das primeiras cousas que pensei é con que che o meu tempo. Entón, boteime ao mundo das reformas. E teño a casa medio empantanada ahora. Pero que estás facendo ti reformas tamén, físicamente? Estou facendo reforma físicamente, que por certo, hoxe estaba como Jeremiah Johnson na película, non? Xa con barba, tal, abandonado un pouco pola situación actual. Sí, correcto. E decidín poñerme guapo pa estar pa vos. E mira ti por onde non tiña o Skype, pero bueno, a ver, non saiu ben. Pero isto podemos arranxarlo dun xeito. Chamámoste a semana que ven e colocaste o Skype. Digo porque claro, tamén se estabas agora... Carlos, sinceramente, noto certa desorientación. Vale. A estas alturas da película. En xeral, non? Queres dicir? Eu penso que foi a ilusión de falar con alguén, non? Porque a reforma tamén é o que ten aquí unha cousa moi individual. Máis nestes tempos. Entón, estou como moi metido no tema da... nada, así vai pasando o tempo un pouco, un pouquiño de reforma, un pouquiño de PlayStation. Moi ben, que reforma exactamente que está reformando? Se pode preguntar, digo por sabelo, Pois mira, estou porque tiña os cantos das paredes, claro, estou vivindo nun piso de alquiler, que isto xa, agora a ver se tamén axudan ao piso de alquiler. Correcto. O que son os cantos das paredes tiñan bastantes golpes dos anteriores inquilinos. Vaya. Eu sempre vivín con iso, non? Aceptando un pouco que estaban aí, pero logo co tempo, claro, e agora co exceso de tempo, pois a cousa pois viuseme un pouco arriba e bueno, como xa tiña comprados os materiais, pois empecé a arreglar e pintar. Aquaplas, lija e pintura. Efectivamente, importante a lixa despois do Aquaplas, iso é fundamental, porque senón, verdade, Pini e máis eu que traballamos nisto moito tempo, verdade, Pini? Sí. Sabemos o que é o Aquaplas. Sí, daba... E os tempos de espera tamén son importantes. Sí, bueno, nós non esperábamos moito. Éramos máis de ir a correr. Eu tamén estuve en Aquaplas, das dúas pernas. E que tal? Levei un accidente, tuve en Aquaplas das dúas pernas 3 meses moi mal, a tratamientos, pero xa vou mellor, Pensaba que estaba... Tamén che unha cousa, Fran, con permiso, que para que estés abandonado, todo eso, só levamos unha semana de cuarentena. É dicir, xa hai que ter unha iniciativa de abandonarse, sabes? Tamén é verdad. Eu aguantei os 2 primeiros días, estoicamente, pero... Que levemos un mes, entendo. Ahora, hai xente que aproveitamos
a corentena para abandonarnos. Eu levo en pixama e co mesmo pixama desde o primeiro día. Ah, moi ben. Eu vou a traballar con pixama por debaixo da roupa. Por iso, Pixama Pero o pixama tatú que Exactamente, ese mismo. Pero non penses sacalo. Entonces termina esto. É que por ahora lle deu pola reforma, cando lle deu por forjado a fuego vai ser terrible. Cuidado, no peligro. Fran, non vexas forjado a fuego. Olvídate. Non, a ver, tamén vou a ser que cada un ten as súas cousas. Estou coa reforma e tamén con Germán de Argumosa, o famoso parapsicólogo. Home, sí. Morreu. Aproveito porque toda esta situación recórdame a unha das súas psicofonías máis famosas, aquela que dicía adimensional soy adimensional. Estou me sentindo un pouquiño estou como entendendo aquela mensaxe do outro mundo que escoitei fai 20 anos. Non sei se Fran que tempo Rodríguez, de reflexión. podo che pedir unha cousa? Imos facer un silencio absoluto. Repites a psicofonía de adimensional, pero imos che poñer un pouco de reverb para que a xente na casa se acojone un pouco tamén, non? Porque xa que estamos a estas horas, aínda que este non é o mellor programa para que a xente colla medo, bueno, pode coller medo, pero por outros motivos, imos facer un silencio moi respectuoso e, por favor, di o de adimensional e metemos un rebe deses de cagarse de medo, vale? Silencio, por favor, equipo. Preparado. Conta, en canto diga xa, contas 3 e dis adimensional, que xa verás que bonito. Veña, xa. Adimensional. Soy adimensional. Mira. Os pelos como pelos, impresionante, Sí, señor. É un clásico da psicofonía. Bueno, Fran, pois aí estou, pois cun pouquiño diso, Germán de Argumosa, películas de vigilantes, tamén están bastante ben así neste tempo, así vou pasando o día. Ocórreseme unha cousa, Fran. Eu creo que hai que facer un seguimento de todo do que está acontecendo no teu confinamento. Entón, case, vou dicirche unha cousa. O que facemos é que para a semana que ven chamámoste e vasnos contando se hai progresos con Germán de Argumosa, se a reforma vai polo camiño, polo ido que ten que ir, imos facendo un reconto de como vai avanzando a cuarentena, se che parece ben? Vale, eu ensinos acabados, que están moi ben, están quedando moi ben, e logo tamén é certo que é posible que involucione co paso do tempo. Bueno, pois co que sexa, vasnos dicindo, Fran, un placer, grazas por estar no primeiro Como que non Corentena Edition, e dende aquí mandamosche un fortísimo aplauso a todo o grupo de persoas que facemos o Como que non. Grazas, Fran. Veña, escoitámonos a semana que ven, A vos. Grazas, Fran. A seguir no mundiño. Veña, seguimos. Grazas, Fran. En fin, bueno, pois tiñamos a Fran Rodríguez. Hai que dicir tamén unha cousa. Non sei que vos pareceu, pareceme que é importantísimo, quero dicir, que sigamos a corentena de Fran Rodríguez, porque pode ser moi interesante. Non sei que pensades. Eu creo que sí. O director eres ti, pero creo que acabamos de descubrir un filón e sobre todo que creo que é de interese para a poboación saber como vai estando o estado mental deste home, sobre todo. Efectivamente. Por certo, que non o dixemos, pero hai que dicilo, porque por iso estamos aquí. Hoxe é 24 de marzo. Vale? Xa estamos a 24 de marzo de luns. Pero o 24 de marzo de 1720, en Suecia, Federico de Hesse é elexido rei. E xa está. Esta é a efeméride de hoxe, ou que queríades, que non iades ter efeméride. E ademais, por primeira vez, sen que a saiba, sen ter nin idea, Alejandro Martínez Pini. ¿Qué tal, amigos? Bueno, ¿cómo estás, Pini? ¿Qué quieres engadir sobre este pasaje de Federico de Hesse, elegido rey? Federico, non sei se sabedes, pero tiña un problema. É que non sabía decir Federico. Ah, non? Non. Cando chegaba a casa decía, a ver, Bjorn,
Ábreme o Federico e tráeme unha birra. ¡A sección de Pini, amigos! ¡Sí, señor! Isto é... Mira, se preparala hoxe, moi ben, Pini. Estamos moi... Unha rapidez mental. Impresionante, impresionante. Estamos moi orgullosos de ti. A Moi ben. cuarentena agudiza o inxenio. En fin. E claro, agora chega o momento de que eu diga algo e pregunte. Non podía... Uf, que difícil é isto, eh? E claro que se en público non sabemos o difícil que é facer esta pregunta. Sí, a ver, espera, non me presiones, Fernando Requerre, vou tentalo, eh? Digo eu, hai xente que se pregunta, non, así non. Bueno, va, veña, que empezamos un programa que se titula... ¿Cómo que no? Aí estamos, veña. Amigos, amigas, a casa do presentador e Radio Galega presentan un programa que tamén está en cuarentena. Como que non? Esta noite os Special Guest Stars son Rafa Durán, Arantxa Treus e a colaboración de Fran Rodríguez. Comeza Como que non, dirixe e presenta Carlos Tresandí. Moi boas noites, amigos, benvidos ao Como que non. Estamos na Radio Galega, estamos xa directamente a piques de comezar este programa. Bueno, a piques, vamos, levamos 15 minutos. Temos a Pepe Capelán, a Fernando Requerre dispostos a entrar a matar cando sexa preciso. Están en conexión continua e tamén imos anunciar que temos a sorte de contar esta noite con Rafa Durán e con Arantxa Treus, que ao mellor metémola en un pequeno lío, xa vemos, non? Bueno, logo xa volvo contando, xa veremos que facemos con Arantxa, pero sí que estamos no Como que non, estamos preparadísimos para empezar este programa. Voulles pedir aos meus compañeros David Augusto, bueno, David, se podes traernos un pouquiño de auga, porque non temos auga na mesa, por favor, pois... Vale, agradecemos moitísimo. Pini, David, imos mutearvos nestes intres, mutearvos vos mesmos, porque precisamos entrar a comentar unha nova que eu creo que era imprescindible que hoxe comentáramos, que ten que ser así. A noticia di o seguinte: pide a policía ser detido porque está farto de estar confinado na casa coa súa nai. Isto é o que di. Pediu ser detido, isto aconteceu en Vigo, por certo, isto é unha nova daqui. Iso é verdade. Pediu ser detido mentres aseguraba ser portador do COVID-19 e a policía, tras comprobar que non era así, recomendoulle que volvese a súa casa. E o anaco volveu argumentando que estaba indignado por ter que permanecer en confinamento domiciliario. É unha nova dos compañeros da cadena SER que me pasou David Augusto e dixen, isto temos que comentalo sí ou sí. E grazas ao traballazo que fan os nosos amigos, pois temos ao outro lado do fío telefónico a un dos policías que participou neste caso. Moi boas noites, ante todo felicitarvos por facer o programa dende a casa, porque eu son moi partidario, ademais da cor das paredes da casa, quero dicilo. Grazas. Agora, a Sí. casa, unha pregunta, a casa é súa? Non, é aluguer como Fran, igual, non é de aluguer. Ai, é aluguer. Sí. Pero que viña, con mobles? Non, os mobles son meus tamén. Son, Viña Valeira, Sí. que non alugaban amoblada, ao mellor, non? Non, a verdade é que non, pero isto non ten ningún tipo de interese, a verdade, penso, a verdade que podemos seguir... Perdón, curiosidade. Vale, moi ben. Seguro que non escolleu vostede as cores das paredes porque están escollidas con moito gusto. E vostede, a verdade, a ver, que eu vexo, por exemplo, esa camisa que leva hoxe, pois eu digo, pois non pode escoller el. Xa, bueno, a xente Matutes, que como se chama vostede, imos centrarnos no tema, eu chamaba polo caso do veciño que foi ali. Sí, o veciño, sabe, desesperado, veu, Desesperado. Unha canción de Ole Ole. Sí, xa. Non sei se coñece. Sí, Bueno, coñezo. a canción era desesperada, pero quero dicir, se lle cambias o xénero, Sí. que agora é moi de desesperada, cabe Sí, igual. xa. Desesperado, porque nuestro amor es una esperanza que Xa. un ladrón
robo. Sí, xa, bueno, o caso, sí, a xente Matutes, o caso, imos Bueno, a centrarnos. A ver, entre nós, que Sí. presa terá? Total, que vai facer? Vai sair da casa? Xa, non vou sair, de verdade. Seina pero enteira, Xa. Esa seina enteira, ese disco todo, Soldados del Amor. Xa. Tamén. Soldados del Amor. Ben, a xente Matutes... Tuyo, manteniendo raya. Moi ben. Ben. Soldados del Amor. A ver, estamos aquí para facer Bueno, un repaso da discografía de Ole Ole ou para falar do veciño que foi ali a A ver, eu dicirles... estou aquí para facer cumprir a lei, que para iso son autoridades. Moi ben, Eu vale, se perfecto. vexo que vai vostede disfrazado de tiranosaurio res pola rúa, teño a obriga de mandalo para casa ou de telo. Moi ben, xa. Bueno, como chegou o home á comisaría? Dixo vostede que chegou tolo. Sí, no, a verdade é que viña Sí. fora de sí, viña cos ollos fora da órbita, como Ajá. Freezer. Como Freezer, sí, xa. Dicindo que non aguantaba máis a estar coa súa nai, que ela ata prefería ir a cadea, se Pero- era preciso. Pero que lle facía a súa nai Pois exactamente? el queixábase de que basicamente a súa problemática era que basicamente non podía erguerse da mesa. Non Non podía... podía erguerse da mesa ao xantar. Ah, El non podía máis. xa. Que el dicíalle que non me botes máis sopa. Ela insistiu unha outra vez co de que estás moi fraco. E así unha outra vez que estaba co postre, ela a preguntarlle: "Friache un ovo frito? Quedache con fame?" Xa. E veña, mesmo despois do yogur, tada, outro ovo frito. Bueno, Levaba sen erguerse da mesa dende que declararan o estado de alarma. Claro. E claro, é que ni nos pantalóns lle servían, xa subira 3 tallas. Vaya. Levaba comendo 72 horas seguidas. E non se podía erguer da mesa. Claro, porque a súa nai, como non está tampouco afeita, que estea sempre na casa, quedache con fame. Pois nada, nun momento que a súa nai foi ao baño, aproveitou para escapar e vir aquí a pedir a súa detención. o sea, que a nai non o deixaba de alimentar, Sí, basicamente. insistentemente, fago un Ajá. ovo frito, queres un bistec, quedache con fame, estaba nun bucle Xa. do cal non podía salir, e claro, el non o aguantou, e así estamos. E que fixeron con el exactamente? Pois, cando lle íamos tomar declaración, levábamos 1 minuto e medio, veu no buscar a nai aos 2 minutos xa. Vaya. E trouxelle un xersei, porque dicía ela que che vai coller o frío. De feito, mentre el berraba desesperadamente para que non o levara, Sí. ela ia lle repetindo o de e que vas desabrigado, vai che coller un frío. El dicía: "Mamá, que teño 44 anos." Ela respondía: "E iso non é nada, cando chegues á miña idade." Xa. E así estivo, pobre. Vaya. A mí deu un pouco de pena, pero bueno, nós tampouco podíamos facer nada para casa. Hai que mandar para casa a todo o mundo. Pois a xente Matutes, gracias por atender a chamada do Como que non. Dende a casa, moito ánimo para todos estes días que nos quedan por diante, que son moitos. Grazas a vos, non fastidiades quedade na casa, nin disfraz de tiranosaurio, nin se ir a pasear a rumba, nin tonterías desas. Vale, perfecto. Que a veces nos concienciamos que hai que quedar na casa. Moi ben. A xente, bo servizo, moitas O grazas. servizo, si que tal servizo ten a casa, a súa, alugada. O que? Alicantado todo. No, referíamos ao servizo, sí, bueno. Ten bidé, ten sí. bidé vostede. Unha Te- pregunta, ten bidé. Teño Mire bidé. que coda escasez de papel higiénico do bidé empeza a ser importante. No, ten bidé, ten dous de feito, Vale, sí. bueno. Pois, iso que gaña, É o que gañamos, efectivamente. Gaña, moi boa noite. Moi boa noite, moitas grazas por atender a chamada do Como que non, o axente Matutes, un dos policías que estivo ali para recoñecer a ese home que quería marchar da casa porque non aguantaba. E levaban 2 días. Imagínate ti como será a cousa cando esteamos máis tempo. Pois claro, isto é o que vai pasar. Mentres tanto temos a Pepe Capelán, creo que por lo que está facendo está arranxando aínda a habitación. Pepe Capelán, directamente Sí, dende Arteixo. Como estamos? Estoy me volvendo loquísimo, ahora deuseme por ordear, por limpar, porque así mentre estou entretido. Ah, moi ben. E dixo, pois vou facer algo. Moi ben. Que tal vas coa limpeza? Ben? Ben, porque era isto ou non sei, ou empezar a peinar bombillas. No, mellor continúa así. Por Vale. certo, Vale. non Gracias, sei... perdón. Nada, tío teu, tranquilo, con toda a tranquilidade do mundo. Non sei se o sabedes, pero temos hoxe a sorte de contar connosco cunha convidada que está na súa casa. Ela díxonos antes, son a Paco Martínez Soria das tecnoloxías. Isto é real, o sea, díxonolo textualmente, pero aínda que non teñamos público, eu creo que hai que presentala como se merece. Por iso damos un forte aplauso a unha muller que está por primeira vez no Como que non, nesta primeira edición do Como que non Corentena Edition. Forte aplauso para Arantxa Treu. Bravo.
Arancha De Treus. feito, ademais de dicir que tes toda a razón do mundo, que son Paco Martínez de Soria, tamén lle preguntei si tiña que levar pijama, o sea, si tiña que vestir menteira ou podía quedar co pijama pola parte de abaixo, canto de min se ia ver. No, non te Ao preocupes. final pusen un vestido por si as moscas. No, ti tranqui porque RQR comezou o programa cun pixama destes que van un só tipo de osito. Sabes cal che digo? Pois así comezou o RQR, o sea que moi ben, RQR por alusión, se queres dicir algo? Sí, no, que eu sigo en pijama. Pasa que son un tipo que viste guai na casa, pero estou en pijama igual. Moi ben, bueno. Estilo sempre, pero aí sigo. Xa que Bueno, eso de vestir guai é relativo, creo, creo. Bueno, De vestir guai. pero vale. Vestir guai no seu estilo, quero dicir. Vale, perdón. Teño a miña propia marca de roupa. Claro, sí, eso aí calaches unha boquiña. Perdoade, pero hai unha camisola XE que está nos estudo salón do como que non, Sí. que está pois colocada presidindo esta mesa. Sí. Eu creo que xe é un ben da humanidade, xa case se Sí, está no Hall of Fame, non? Sí, no Hall of Fame, efectivamente. Bueno, que vos parece, xa que todo o mundo está facendo cousas deste estilo a través das redes, eu dixenlle a Arancha. Arancha ia vir ao como que non, cando falamos con ela, aínda non pasara nada disto. Aínda non era nin a Cuarta Guerra Mundial, nin nada. Quer decir, ia vir tranquilamente, xa vos contaremos a audiencia o que pasou durante estes últimos días, porque pasamos de ir gravar, que se gravamos en xente, que se non gravamos, que se na casa, que se tedes Skype. Isto así foi a cousa. Pero dixémoslle, Arancha, que che parece se nos faz un anaquiño monólogo dentro da túa casa tranquilamente, que nos estamos aquí ávidos de escoitar? Te parece vos ben ou non? Home, claro, por favor. Vale. Non, todos a vez non, tampouco contestedes. Claro, RQR... Dalle. RQR, como xa quería que non tiña que falar, colleu o teléfono e mandou uno fora. Non, imos dar... Sí que... Un monólogo de Arancha, un síntoma aquí, veña. xa está sentado para escoitalo. Pois un aplauso forte para Arancha Treus, por favor. É importante que saibades que eu estou acostumada a facer monólogos para moito público, moitísimo, vale? Rollo balaídos, tal e cual. Entón, quero que vos seades como moitísimos, que risas sean moi grandes, porque eu canto máis risa hai, máis me veño arriba. Perfecto, vale, non te preocupes. Sempre, sí? Veña. De feito, eu levo toda a vida facendo o parvo, isto é de sempre. Meu pai, mira que pediu pagas por min e nunca tivo sorte, non. Entón, Pepo Suevos, que sabía que eu facía o parvo de maneira profesional, chamoume para facer un monólogo. Eu estaba depilándome o bigote cando me chamou para facer o monólogo, teño bigote, teño moito bigote. Si, bueno, seguro que se hai chicas escoitándome, seguro que elas saben do que falo, pero o bigote en nos está mal visto. Eu son así como unha mezcla entre Fu Manchu, Cantinflas e Mario Bros. En serio, seguro que elas, as que escoitan na casa, tamén teñen bigote, isto quero pensar que sí. Bueno, miña nai pasaba a mopa cando eu era pequena co meu bigote, co que aforrou, comprou unha casiña na praia, sí, en Samil, máis ben, bueno, o sea, o que me putearon a mí no colexio non ten nome, chamábanme de todo, que si bigote arrocé, que si José María Íñigo, que si aguanchu refrí, era de verdade. Eu dicía, claro, chegaba a casa chorando e a miña nai, mamá, porfa, depílame o bigote, que no cole se meten conmigo. Que bigote, nena? Decía ela, lampiña, así, sin un pelo, porque nunca tivo un pelo. Iso é unha pelusilla. Pelusilla son as que se forman no ombligo, verdad? Aquelo era un señor bigote. Era de verdade, era moito bigote, sí. Pero xa sabedes como son as nais, verdad? Que para elas somos as mellores, as máis guapas, todo así sempre. Sí, eu era un orangután, tiña pelo hasta nas orellas cando nacín. Sí, e recordo aqueles médicos, non? Bueno, claro, eu son máis bella que o fío negro, claro, aquelas cando eu nacín non había ecografías, non había nada disso.
moito. Recolo aqueles médicos. Si, era preguntando, que es? Neno ou nena? Que es? E aqueles médicos sin saber que contestar. Claro, imaginade, buscar o sexo de Chihuahua, non, fácil non era, non podía ser. Pois si, eu teño bigote, teño moito bigote, pero non só bigote, que va, non. Eu pelo, por todo o corpo, sí? Todo o corpo, río meu da Pantoja. Eu facía as escenas de perigo no planeta dos simios. Era eu. Sí. Faime moita gracia cando as miñas colegas me din, no, jo, es que tes un pelo tan bonito. Sí. Eu as miro así e digolle, sí. Eu cho cambiaba agora mesmo, din, danme ganas de decir sí, a que pelo te refieres? Bigote, culo ou espalda? Pois sí, como os contaba, cando me chamaron a primeira vez foi Pepo, para facer o monólogo pensaba eu, joder, de que falo? Non sei de que falar. Pois de que vou falar? Do mal chamado sexo débil. Sexo débil o carallo, sexo débil. Por que callo? Pois os imaginades depilándoos o cu, parindo ou desangrándoos todos os meses. Non, a que non? No. Como que non? Como que non? Non, claro que non. Ben, non, é que a natureza é sabia. A cona, Josito. A natureza é o que é unha filla de puta. Que non hai respiro para nós, non hai. Que respiro? Queredes que siga? Sí. Un pouco máis. Sí. Un pouquiño, pois se sigo vou empezar. Mira, é que regla, embarazo, partos, menopausia. Empezo coa regra, queredes? Veña un pouco, veña, dalle un pouquiño, sí. Bueno, empezo coa regra. A min a regra viume aos 11 anos. 11. Que tipo de broma pesada? 11 anos, eu, pequena chihuahua, de tetas enormes, eso sí, pero que eu o único que quería era xogar, e non os médicos. Todavía non. Non, eu lembrome do día perfectamente. Estaba na casa da miña avoa, porque tiña baile, pero non o baile moderno, como agora, como as nenas de agora, funky, hip hop, non, eu baile, o baile de sempre, baile gallego, jota, ribeira, muñeira, ribeirana, claro, onde estea unha gaita que se quite, pois sí. Total, vou ao baño, porque daquelas eu non podía sair de casa sen ir ao baño, isto era así, por lo menos na miña casa, facer pis, lavar os piños e levar as braguitas limpas por si pasaba algo, era unha tortura. Eu pensaba, se hai un incendio na miña casa entre que lavo os piños, baixo as bragas, estou morta, coas braguiñas limpas, eso sí, pero morta. Bueno, total, baixo as braguiñas limpas e veo unha mancha marrón e penso, cajei por min, ata que digo, non, claro, ti daquelas xa tes información, a información que tes tampouco é que sea moi real, e optimista tampouco. Eu, bueno, pois no cole se fala, tal, eu tiña na cabeza todo o rato a Bea de Verano Azul, os acordades? Con esa cara de cona, sí, con esa cara de cona nesa playa de Nerja, claro, cuidado, un calor en Nerja, en pleno agosto, un calor de cullóns e ela sin poder bañar porque tiña a regra. Iso era terrible, era terrible. Claro, total que chamo a miña avoa, que ven e cando se encontra o petate empeza a gritar emocionada, a dar grazas a Deus, non? Sí, con vaguas nos ollos, e lle sigue de cerca o meu avó cunha mezcla de orgullo e satisfacción, e cerra a comitiva de festexos o meu irmán maior cun brillo así malicioso nos ollos de cabrón, porque para que están os irmáns, non? Para joder, os maiores é así de toda a vida. Entón, mi abuela saca unha especie de compresa, así, ¿no? Deste tamaño, así, unha cousa enorme. Eu intento poñer a compresa aquela sen perder a pouca dignidade que para entonces quedábame, claro, era pouca xa. Entón xa paso a ser unha mezcla entre Chihuahua e Robocop, non? O andar, así, terrible. Por suposto, aquel día
quedo sen baile, porque como vas bailar coa regra? Impensable. E cando chego á miña casa, estáme a esperar a nai que me pariu, embargada, pola emoción, e así como me ve, solta aquelo de nena, xa eres muller. Terrible. Un aplauso forte para Arantxa Treus. É así, bueno, é así. Ten que ser o de Bea de Verano Azul, chegoume a... Lembro aquel momento. Lembro cando vin originalmente e aínda non sabía moi ben de que significaba todo aquilo, pero bueno. E logo xa pensei en todo o mal que fixo os anuncios de Tampax. Tamén é certo. Terrible. Pero a que bueno, saben as nubes. claro. Josito, a que saben as nubes, por favor. Diso falaremos, Sí. diso falaremos noutro momento. Arantxa, temos outro lado tamén do Skype a un home que ia vir contigo e que en algún momento vai aparecer, porque sei que andaba por ali. En breve tenemos conozco a Rafa Durán, que aparece ahí. Un aplauso fuerte para Rafa Durán, sí señor, que aquí está. ¿Qué tal, Rafa? ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? ¡Bien! Hola, Arantxa, hola. Hola, ¿cómo estamos? ¿Qué tal, Rafa? Rafita. Muy bien. ¿Cómo andamos Ay. todo? ¿Qué tal, Rafa? ¿Dónde andas? Estás en Valencia, non? Estou en Valencia, vin aquí, e salín a cagarme a nai que botou o veciño que andan co altavoz poñendo música como se non houbera máis veciños ou non houbera xente enferma nas casas, e que teñen menos empatía e tampouco vale todo, joder, que hai que ter un poquinho de cuidado, sí ou non? Efectivamente, se te razón, Rafa. Bueno, en fin, ¿qué tal? ¡Oh, confeti! Vamos, confeti con Rafa, sí señor. Hay Rafa, hay confeti desde Valencia directamente. Bueno, Rafa, ¿cómo andas? ¿Cómo te afectou todo isto? ¿Cómo che cadrou? Contanos un pouco, porque o teu sí que foi curioso, porque chamaches nos o día, non sei, 2 semanas, dicindo, mira, que estou 2 semanas por ali. Se queredes, se precisades da miña colaboración, vou cando que irades. E de súpeto pasou todo isto. Como che cadrou a ti? Porque foi curioso. Bueno, chameite porque ti mo dixeche. É certo, grazas, sí, é verdade. Claro. Foi froito da máis mera casualidade. Non me poñas como que vos pedín o favor. No, por favor, no. Isto baixo ningún concepto. Eu dixenlle a Rafa, cando esteas por aquí avísame e ves, efectivamente, ías estar 2 semanas e cadrábanos grabacións, pero claro, pasou todo isto, o tsunami este. Claro, como ben sabedes, ando entre Valencia e Galicia constantemente, agora che ves. E nada, tiña un par de bolos por aí, entón decidín darvos un toque, efectivamente, caíronse os bolos, ademais un era de médicos, foi o primeiro que caeu, despois tiña que volver a Valencia porque tiña bolo o seguinte sábado, tamén caeu, foi cando deron a noticia de que había que hacinarse, nada, collín a furgo e tirei de noite todo porque quería pasar aquí, que esta miña rapaza quería pasar con ela estes días tan señalados. Sí, chegaches polos pelos, como que di, pero sen sabelo, pero vendo que se podía vir en riba, non? Dixeches, vou coller agora, vou marchar antes de que non sexa demasiado tarde. O que intuímos, non todos un pouco, que iba a pasar o que está pasando, ten que pasar e xa está. Bueno, pero sí que nos está afectando a todos, sin embargo, para iso están as tecnoloxías, para seguir dando leña, tirando confeti. Que se está, confeti, que bárbaro, que ata dende Valencia hai confeti con Rafa Durán. Rafa, sabedes o que temos aquí? Temos a urna. Xa que estades os dous aí, como a xente escribe sempre que chega a la Gulet, desgrazadamente xe non estamos ali, pero temos aínda moitísima, debe estar, eu creo que debe ser Pepe Capelán o que está movendo os mobles, porque escoitase ruido por detrás. Pepe, estás arranxando a habitación aínda, non? Ahora mesmo estou montando 3 muebles de Ikea ao mesmo tempo, porque, nada, por facer algo. Vale. Vou gravar un vídeo tutorial cando acabe. Vale, me continúa. Pepe está se poñendo cuadrado estes días. Sí. No, estou me poñendo redondo, porque como non fago outra cousa máis que comer, entonces moi mal. Sabes o que pasa? Que Pepe retomache esas clases de kickboxing nun mal momento, porque agora xa non podes ir. Claro, entonces ahora teño que facelo mentalmente. Vale. Fago
Kibosin mental, que está ben tamén, pero, bueno, non é o mismo. Mi madriña, que horas son? Bueno, vou facer un par de preguntas. Arantxa, como ti é a primeira vez que ves, vouche facer unha pregunta destas que mandan aquí os do público, que sempre nos quedan. Mira, ti cal che tocou. Se non che gusta, podes mandarlle unha a Rafa. E se a Rafa lle presta... vale. Se lle presta unha delas, pois pode reclamala, unha soa, tanto ti como a él pode reclamar unha cada un. A pregunta Entendido. é, papel higiénico, agora acabamos de perder a comunicación con visual, con Arantxa e con Rafa, non pasa nada, que xa recuperaremos en breve, pero escoitadesnos aínda, non, Arantxa e Rafa? Sí, escoitamos. Vale, bueno, sí, vamos. non vos vemos, pero aí está Arantxa a piques de voltar. Eu sí os veo. Agora sí que voltaches, moi ben. Arantxa, papel higiénico ou toallitas húmedas? Ostras. Ninguna das dúas, bidé de toda a vida. Bidé, claro. Que pasa nas casas modernas que non hai bidé, cona? Efectivamente. Bueno, na miña sí, xa o comentei antes. Bueno, ti non nos coitaches, pero xa o comentei que había, efectivamente. Bidé, non? Mellor que todo bidé. Pois nada. Home, eu estes días coa tolemia do papel higiénico digo, debe de ser para o xogo este de darlle toques ao balón agora, non de darlle toques... Pero Vechedes, esta é a sí, historia. o de darlle toques ao papel higiénico. Dis, ese non? O papel higiénico, Sí. digo, porque non entendo por que tanta historia co papel higiénico. Pois, chica, de non verdad sei. que non. Lavas a parrocha e o cu como toda a vida, no bidé, punto. Efectivamente, pois nada, pois se alguén tiña esta dúbida, pois xa se queda perfectamente subsanada. Que Esta palabra máis bonita, parrocha, Sí. Que nosa, Parrocha. Non te vemos agora, Rafa, a ver se te recuperamos en breve. Ti vesnos, non? Vale. Que estamos aquí. Sí, Bueno, sí. Bueno, a ver se podemos recuperar a túa mi madriña. Aquí están preguntando. Aquí preguntaba quen vai gañar as eleccións galegas. Esta temos que adiala, porque como non, claro, era unha pregunta que imos a adiar porque non se pode responder, claro. Que llevamos, que pena, Como nos quere? Polo que sexa, pois non se pode contestar. Claro, como nos quere o noso público? Como nos quere? Que bárbaro. Que igual se contestas, igual adían o programa. Claro, tamén. sí, non, nos estamos tentando mesmo dende a casa evitar a cancelación por todos os medios. Prudencia. Entón, Anda que se nos cancelan dende a casa tamén é unha pena. Sí, na verdade que sí, verdade. Non, que vos chaman porque cancelan o programa porque estades grabando na casa, home, pois. É que sei. E que ademais hoxe non hai unha boa, pero esta vou facela. Ti mexas na ducha? Isto é así, vou amosala aquí para que vexades. Ti mexas na ducha? Vai para ti. Efectivamente. Quixéchela a ti. Vale, Rafa, adiante. Sí, por favor, que te escoitamos. Afirmativo. É unha forma, ademais de que é un placer gratuito que temos nesta nosa existencia, é unha forma de aforrar auga. Claro, non? Claro, é por economía. Que hai de malo? É que non vexo o problema. Outra cousa sería facer caca na ducha. Aí igual xa vexo un poquinho máis de conflito. Depende da textura tamén, Rafa, porque, bueno... Non entremos, co ben que íamos. Non. Pero como se a textura, se hai tropezóns, vai a rascar o bote sifónico, vale? Vale, perdón. Nada, non pasa nada. Que mellor momento para dar paso a un home que tampouco vemos nestes intres nas nosas pantallas, pero que oímos arranxar rapidamente, pero despois desta temática sábeme mal, pero ten que entrar a xeración espontánea de Fernando RQR. No, corta, Carlos, corta. Como que cortamos? Por que? Corta, Carliños. Vale. Teño, a ver, estamos na casa, teño unha intro especial, e de flipar, Pero como que unha intro especial? Pero se agora chega... Multimedia e todo. RQR, non? Non? Vale. No, outra vai outra. Vale, veña. Estáis preparados? Bueno. Aí vai, Sí, a ver. O cómico máis sexy de Galicia. Xa está? Era esta tontería? Moi ben. Bueno, Fernando RQR. Sí. Pois aí onde o vedes...
Non hai máis, Onde espera. vedes... Presenta xeración espontánea. É como ver unha película mala de Bar Aplauso Reynolds. forte para mí. Sí, no, bravo. Moi triste. Porque de verdade que non prefires antiga, non prefires antiga queda moitísimo mellor. Non, antiga non che parece. Madre mía, de verdad, bueno, en fin. Ah, porque ti escoitaches algo disto, claro, estabas aí. Boa, pois porque non o biches. Bueno, Tiña, No, nin quero, gracias. bueno, bueno. que queres contar, Que Fernando tal? Requerre? Teño tantas cousas para contarvos que, bueno, eu que sei. Non temos moito tempo, xa cho digo, porque ao xa- final xa me imagino. sabes que deste programa, como era unha proba, Xa, non pasa nada. Pois váisenos os tempos moito, pero bueno, nos dixemos, non Son como- temos contido para unha hora dende a casa, non temos contido, xa levamos mira, sabes o que, mira, que poucos minutos faltan para que sexa. A unha. Moi ben, gracias. Moi amables. Sen público é raro isto, Estou me vendo que son un pouco o Touri mal. Sí, estás un pouco touriñán mal, sí, estás touriñán mal. Como saído da rehabilitación ou algo. Totalmente. Bueno, nada, traio tantas cousas. Primeiro, sigo coa miña marca, XE. sí. Teño unha marca de roupa, Rafa e Arancha non o saberedes, pero teño unha marca de roupa que se chama XE, de xeración espontánea, Sí, vale? Entón, díxonos Carlos que nos ías regalar Sí. unha camiseta. sí, no, pero para ti vai ir outra cousa, unha prenda moito máis personalizada, non te preocupes. É máis, Xos vin no mercadillo, no imos de feira. Oh, Pero por ese certo, bo- por certo, perdona, RQR, que non falamos con Rafa Durando Imos de Feira, que acaba de rematar a semana pasada, pero xa vos pediron máis programas, ou non? Certo ou non? Sí, nas feiras que acaban de cancelar, efectivamente. Son un tipo afortunado de ser tal, non pasa nada. Pero teño confeti. En fin, sí, adiante, Fernando. bueno, para estes días de confinamento, que ao mellor hai que sair a, pois, o súper ou o que sexa, preparei unha prenda, como sempre, a miña sección moi radiofónica, que é para que non teñades frío. Podedes facela na casa, vale? Tutorial XE de turbante, mascarela e fular, Sí? todo dunha. Ou seja, Vale. para sair fora ben protegido para o COVID, para ir a mercar. No, mellor non sair, pero se hai que sair, Bueno, a mercar hai que Aí sair ás protegido. veces, non hai máis remedio. Bueno, Sí, claro. Fernando No. ten dous cans, que sei non eu. Sí, entón, Mais Collemos. un pantalón bello. Sí. Un pantalón bello. Sí, Bello antigo, non bonito. Vale. Porque senón o fastidiades e non ten moito sentido. moi ben. Poñémolo na cabeza. Está vale? tentando, mira, para que ti podas facelo, Ti narra. mentres Fernando Requerre agarra o teléfono co pescozo, está poñéndose para os da radio o pantalón na cabeza a modo de turbante nestes intres. Moi Debería radiofónico ser- todo, se pode ser máis, o sea, de alguén máis pequeno que a ti, o máis cativo que a ti, millor. Por exemplo, esta é da miña muller. Ah, vale, porque se axusta para a cabeza, mellor. Claro, para que eso. Moi Entón, despois, collemos unha perna, Unha das ¿no? pernas do pantalón, a primeira perna do pantalón é fular. Entón, Tipo polo pescozo, moi ben, sí. vale? Ben. E a Mira, esa segunda- viva imaxe de doña Rogelia. Agora mesmo. E a segunda Sí. perna, ímola colocar por deante da boca para tapar os xermes. Moi ben. Vou Moi ben. no facer. Moi ben. Agora, escoitadesme un pouco peor, porque, claro, Sí. teño o millor. Non se posto nota, por diante. non se nota moita diferencia tampouco. E agora, ahora sí que vas ter que narrar, Carlos? Estás preparado para narrar? Bueno, estou preparado se me Vale. deixa, sí. Ahora hai que afinar a obra, como porque isto vai ser unha obra XE, inda Sí. que estades nas vosas casas, eu doulle o visto bo, vale? Entón vou facer como Arguiñano, por exemplo, vale? Para non tardar tanto aquí no directo, vale? Ah, vale. Vou ir a unha cortinilla
Correcto, Vale. como cando mete no forno, cando mete no forno, está agora mesmo para os da radio cun cartel na súa pantalla de Sky que pon RQR facendo arte. Aí está, non se ve moi ben, pero vemos aí, efectivamente, selo de aprobación. Xe, un aplauso para ese... Moi ben, rapaz. Moi ben. Ti enteraches de algo, non, Pepe? Podes imaginarte como é o sen sentido? Totalmente. Eu estou me imaginando que furar un pantalón 4 tallas máis pequenas que a túa pola cabeza e poñer unha perna de turbante e a outra de mascarela. Moi ben. É o logo de Xe. Claro, esta Bueno, parte... logo de Xe, porque eso xa se entende que eso é fantasía, ilusión, magia pura. Sí. Ambrosía, que dicías. Moi ben. Fernando, queres facer algo máis ou pasamos a Pepe? Non sei, como vexas. Vamos moi mal de tempo. Deixas a canción Vaya, esa... Pepe. Porque imagínate, cantando a distancia xa pode ser o peor isto, Cuidado. Vou preguntarlle, Pini, por favor, desmuteo un momentiño. Como, David Augusto, como vades aí? Hola. Como vades todo? Como vades pola banda de Vigo, que estades os dous en Vigo? Ben. Estamos ben por aquí seguindo o programa. Vos imaginastes a Fernando Requerre como leva, que non o estades vendo, podedes imaginarvos como vai, non? Sí. Eu prefiro non imaginalo. Non, é mellor non imaginalo ás veces. Sí, é así, todo ben, non? non? lle parece mal a él, Non, él parecelle mal, pero da igual, No, entendes? no. El parecelle ben, non? Sí, adiante, non pasa nada, Pini, contigo sempre. David, que tal de produción hoxe? Todo ben? Maravilloso, os se molestáis pouquiño. Bueno, molestamos bastante máis do que pensas, non te creas. En fin, Fernando, deixamos o teu para a semana que ven porque teño unha sorpresa para facer. Sí, que queres dicir? Adiante. Unha aperta para que foi este xoves pasado, o Día do Pai. Sí. Unha aperta para os pais. Claro, unha aperta para os pais. Para Sí. Para o ano que ven, para o día 19 de marzo do ano que ven, para lembrarnos. Por se non temos programa, xa os felicitamos agora. Por se nos cancelan. Que non traballe nadie, ninguén no festivo. Correcto. Iso é fundamental, que non traballe ninguén e que non saian da casa a ser posible. Bueno, o festivo do ano que ven, o festivo do ano que ven, o mellor poden sair, non o sabemos. En fin, imos seguir co programa porque estamos chegando ao final e temos unha sección que é imprescindible tamén no programa, que é o consultorio Capelán contesta de Pepe Capelán. Pepe, estás aí, verdade? Sí. Sí, que posiblemente está chamando a alguén e está entrándonos. Que tal todo ben ou non? Sí, home, todo ben, xa deixei de montar os mobles para non molestarvos. Sí. Nada, ben, aquí pois eso, non moi ben, levando o mellor como podemos, podemos. Hai que Teño que consultar si isto as forzas e corpos de seguridade do Estado o consideran como traballo. Quizás o programa, como que non me pode facer un justificante conforme eu teño que ir a Vigo, a casa de Carlos Tresandí, a gravar os próximos como que non. Pois isto había que preguntalo. O que pasa é que non sei, como temos que movernos intraprovincias, o mellor non podemos. Teño que preguntar. Claro. Pero bueno, non sei, ti vas traballar o Malicia aínda, non? O sea que... Sí, de momento sí. Pero bueno, estás na mesma provincia, mellor non sei se podes traspasar fronteiras. Hai que preguntalo. Eu pregunto. Se non, po próximo día facemos un Skype o próximo programa vale. Ver vos. Sí. O que pasa é que, claro, tamén me dá vergonza que me vexades en pijama. No, me vexo non pasa nada. Quero dicir, vimoste coa chaqueta de leopardo. Que pode ser peor, Pepe? Tamén é certo. Bueno, mira, teño unha cousa que quero comentarche porque sabes que temos un consultorio para todos os que nos escoitan, 604-029957 é o noso WhatsApp para que envíedes as vosas consultas. Hoxe non temos consulta porque a xente quedouse tanto na casa que se esqueceu de que tiñamos un WhatsApp. Pero tivemos no principio do programa, a primeira consulta que tivemos neste programa, imos lembrala porque hoxe imos facer un experimento, se che parece, vale? De seguimento do consultorio Capelán contesta varios meses despois. Entón, imos escoitar un momento que acontecía aló polo mes de setembro,
onde Pepe Capelán recibía a súa primeira consulta do CCC. Escoitámola e logo comentamos. Sergio González mandounos esta consulta. Vamos a escoitala. Escoitamos. Hola, Capelán. Boas noites. Quería facerche unha consulta que meterse me vi desde fai algúns días. Este verán regalaronme un elefante coa trompa para arriba. Parece ser que estas figuras, nalgúnas culturas, atraen a sorte ou lle dan sorte aos seus donos. Para a miña desgraza, fai algúns días o meu elefante caeu ao chan e agora xa non ten trompa, é dicir, escarchou a trompa. Busquei en internet, preguntei aos meus amigos e agora non sei que facer, non sei se pegar a trompa, non sei se tirar o elefante, pero claro, eu o que non quero é ter un elefante coa trompa para arriba sen trompa, porque o meu medo é que agora o meu elefante sen trompa me dei mala sorte ou vai a tener algún tipo de desgraza. Entón, bueno, se me podes decir que facer ou se ti sabes ou coñeces a alguén que me diga que facer, pois estaría moi agradecido. Grazas. A ver, espera. Eu creo que ademais mandouche algo máis? Mandoume fotos do antes e do despois. Mira, imos vela, imos atentos. Cale estou con esta cámara. Imos ver aquí a foto do elefante. Do elefante nun principio como estaba, ca trompa para arriba, como se pode ver. Aquí a tedes. E logo pois ca trompa xa moi pouquiño para arriba. Xa pouco para arriba, sí. Entón, vamos a ver, para a tranquilidade de Sergio, quero dicir, o tamaño da trompa non é importante, vale? A pesar de que haxa moitas risas por aí, non entendo por qué. A veces pode pasar que algún elefante, por algún tipo de operación cirúrxica chamada tronfimosis, que che cortan un cachiño máis de trompa do necesario. Bueno, o importante é que a trompa apunte para arriba, da igual o tamaño. Pero si lle queda un pouquiño de trompa apuntando para arriba, non tes ningún problema. Eu non perdería o tempo en pegala, porque realmente, pues bueno, o que che dicía, a trompa, pues bueno, depende de como a vexas. Si a ves grande, ben, que hai pouca trompa, bueno, pues xa ti vas vendo, cada un traballa pa si. No caso de que che apuntara pa baixo, pois recomendaría che si un pegamento que é de cor azul, non? Que xa che eso, el pegamento ese poncha trompa para arriba, bueno, unha maneira maravillosa. Entón diríache, pois iso, amigo Sergio, que non te preocupes pola trompa, porque, bueno, mentres o elefante sexa feliz, que máis dá a trompa? Es que no es la varita, sino el mago, ¿no? Entonces, si el elefante está feliz... Claro. Pois isto que pasaba, acontecía hai un mes. Pepe, estás aí? Espera, porque estou combinando, él non o sabe, pero está escoitándonos nestes intres dende o outro lado do fío telefónico o primeiro consultor do, como que non, do consultorio Capelán Contesta, Sergio González. Sergio, estás aí? Sí, aquí estou. Aí está, un aplauso para Sergio González. Temos a Sergio González do outro lado do fío telefónico. Pepe, acabamos de escoitar a resposta que lle deches no mes de setembro. Eu creo que eu non recordo que eu fora tan gracioso, a verdade. Bueno, non te cuidado, tes días. Digo que o mellor queres contrastar con Sergio que tal lle foi o consello, como leva o do elefante. Vos mesmos estades na radio galega. É para vos este momento. Pois adiante, sí, por suposto, claro que me gustaría cotexar se o meu consello pois serviu de algo. Non sei, contanos cales foron as túas sensacións, a túa experiencia. Sí, eu che conto, eu estaba preocupado porque, bueno, o que te había dito, ¿no? Que como era un elemento que en algunhas culturas daba sorte ou boa ou mala según como o codaches, pois eu estaba un pouco preocupado e, bueno, o teu consello foi que o importante era que o elefante fose feliz. Entón, en todo momento pensei que o tratei ben, que o tiven sempre cuidado, sempre iba comigo a todas partes, entón eu penso que era feliz. Entón, como que pensas? Espera, Sergio, como que pensas que era feliz? Xa non tes o elefante ou que está pasando aquí? No, eu teño o elefante tal como estaba. Vale. Teño a trompa escachada e non peguei a trompa nin nada. O importante, o máis importante, o elefante ten o chip veterinario, ten as vacinas ao día, porque é moi importante. Claro, non, esa parte ainda está un pouco por ver todavía. Hai que traballala máis. Ahora hai que ter moito cuidado con sacar o elefante, vale? Hai que ter moito cuidado, estes días mellor non sacalo,
Pero logo, cando pase a cuarentena, cando saques, pois eu recomendoche un antiséptico para que a trompa, porque vai a ter moito desgaste. De todos os xeitos, din os expertos que os elefantes non son portadores de virus, creo, No, creo que no, pero por si acaso. Non son portadores, non son portadores. Sí, adiante. Arancha Treus dende a súa casa. Adiante, Arancha. Dende a miña casa e dende a miña experiencia en trompas. Sí. Algo sei. Vale. Pouco, Adiante, por favor. Estábamos acabando o programa moi ben. Na miña época as trompas de lonxe porque daban todas medo, pero o que vou. As trompas están sobrevaloradas. Se non hai trompa, hai outras cousas. Se é grande, estupendo. Se é pequena, estupendo. O importante é a alegría sempre. Sí, señor, moi bonito. Que mellor xeito de acabar este programa con esta reflexión. Bueno, pues Sergio, a verdade é que xa ves que sempre acaba igual todos os consellos. Sí. O importante é que o elefante se está feliz. O importante é un consello mellor. Claro, o importante sobre todo é lavarse ben. Iso é fundamental, sobre todo nestes días que tanto estamos na casa e que o mellor pode ser que hai xente que diga para que me vou duchar. Non, hai que ducharse igualmente, porque vive xente... Bueno, sí. O que ducharse sempre, todos os días, pola mañá e pola noite. Moi ben, pois non hai problema. iso fai que a felicidade sexa aínda mellor. Sergio, nada, sabes que tes o consultorio aberto para cando queiras chamarnos e dende aquí mandamos un aplauso e bicos e apertas pero asépticas. Claro que agora non se pode facer de outro xeito. Grazas, Sergio, por estar connosco. Veña. Moitas grazas. Unha aperta forte. Grande, Sergio, grande. Bueno, xa ves, como estamos cos medios, estivemos escoitando que che pareceu, Pepe, escoitar a resposta dun consultado despois de tanto tempo e ver que che fixo caso, que iso é importante. Bueno, pues mira, aparte de embargarme a emoción, como non podía ser de outra maneira, porque isto é como un pouco ver que os teus fillos se fan maiores e voan libres, non? Sí. Pues tamén é un despliegue de medios técnicos ao noso dispor, cos cuales vamos conta o como que non é a CNN agora mesmo para facer este programa. Isto sí que me gustaría agradecelo a Como que non Productions, que puxo todo o seu empeño todos os medios técnicos humanos e físicos para desenvolver este Como que non Quarentena Edition. Por altruismo e por cobrar tamén. Por que non dicilo, por las dúas cousas, Claro. Tampouco hai que quedarse con menos bonito. Rafa, repetimos que estades sí que en serio, imos de feira, cando acabe todo isto, en principio ten continuación, non? Comentábasme outro día. Sí, Quarentena Edition tamén. Cando remate todo isto, continuaremos de feira na televisión de Galicia, os sábados á tarde. Que, por certo, que foi moi ben. Foi moi ben, digo que... Sí. A verdade é que sí, a verdade é que funcionou moi ben, estamos super contentos. Bueno, pois iso está moi ben. Como? Non, digo que iso está moi ben, que grandes audiencias, 11%, 10, estive vendo que estivestes facendo o traballo, e unha aperta grande a Javier Varela, que temos que chamalo, que é o teu compañeiro, amigo do programa, que tamén quedou aquí en vir, bueno, ao mellor chamámolo en breve dende a casa, porque claro, agora pode vir todo o mundo, se moverse do seu sofá, é bonito que temos. Estou por invitar a Donald Trump, xa veréis, pola barreira idiomática, non sei se facelo pola barreira idiomática, pero mellor ata ben tramo o programa, quen sabe. Rafa, moitísimas grazas por estar connosco este anaquiño, grazas polo humor, moita sorte con todo isto que está pasando, seguro que en canto acabe, vémonos xa en persoa, se non nos quitan o programa, que eu vou tentar que non o fagan. Por suposto que non. A ver, bueno, xa veremos. Xa veremos. Rafa, grazas por estar connosco. Arancha, en canto volvamos a facer o programa en La Gulet, que, por certo, quero lembrar de novo aos amigos de La Gulet, que foron, aparte de xente que sempre estivo aí para o que
quixeramos, foron desa xente, dicía ao principio do programa, que tomou a decisión de pechar antes de que fose obrigatorio por responsabilidade. Eu creo que iso é de xustiza recoñecelo, non solamente a eles, senón a moitísimos máis locais que tomaron a decisión oportuna nun xesto de responsabilidade, que é o que temos que pedir a todos os que nos estades escoitando, que non somos moito de jiji jaja, pero se todo o mundo cumpre o que nos están a pedir, pois ao mellor isto remata moitísimo antes. Isto a ver se o temos en conta. E como hoxe non podemos ter aquí actuación musical, o bo é que sempre lle dicimos aos grupos que veñen a Lagulet que nos deixen un extra. Entón temos aínda uns remanentes para poder deleitar a audiencia, a lo menos mentres dure un pouco esta Cuarentena Edition. E imos escoitar os Wonder Covers que estiveron aí aproximadamente un mes no programa e que nos deixaron un temazo que ides escoitar a continuación, pero antes quero dar as grazas a Rafa Durán e Arantxa Treus e este forte aplauso para eles porque estiveron connosco durante este primeiro Como que non Cuarentena Edition. Alejandro Martínez Pini nos control... Bueno, el estivo na súa casa, igual que David Augusto acompañándonos neste trance, Fernando RQR, Pepe Capelán. Nos marchamos porque se vedes o reloxo, quedan moi poucos minutos para que sexa a unha. A unha. Sí, señor, así me gusta. Rematamos este programa coa música de Adolfo e Fabián, que viñeron a Lagulet a tocarnos hai aproximadamente un mes e deixáronnos este extra que vos non escoitastes e que agora tedes a oportunidade de desfrutar. Con todos vos, os Wonder Covers. Here I go, out to sea again. The sunshine fills my hair, and drink hung in the air. Ghosts in the sky, and in my blue eyes, you know it feels unfair. There's magic everywhere. I look at me standing here on my own again. I'm straight in the sunshine. I no need to run and hide. It's so wonderful, wonderful life. No need to laugh or cry. It's a wonderful, wonderful life. The sun in your eyes, the heat is in your hair. They seem to hate you because you're there. Well, I need a friend, oh, I need a friend to make me happy. Not standing on my own. I look at me standing here on my own again, yeah. I'm straight in the sunshine. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh or cry. It's a wonderful, wonderful life.
a friend, oh, I need a friend to make me happy. Not so long. Look at me standing here on my own again, yeah. I'm sitting in the sunshine. I no need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh and cry. It's a wonderful, wonderful life. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh or cry. It's a wonderful, wonderful life.